Estamos hoxe aquí porque estamos nun momento moi complicado para o sector gandeiro. Acábanos de subir os costes de produción entre 6 e 7 céntimos debido á guerra de Irán, co cal estamos nun momento complicado porque nestes próximos 4 meses temos entre o 60 e o 80% dos gastos debido ao abonado, debido ao ensilado da erva, a sementeira do millo, tratamentos fitosanitarios, traballos con empresas de servicios e demais. Co cal, neste momento, as industrias, precisamente neste momento, as industrias acaban de anunciar unha baixada brutal do precio do leite, que nos pon por debaixo do coste de produción para centos e centos de explotacións da nosa comunidade. Estamos falando dunha baixada entre 4 e 11 céntimos que neste momento, unido a ese incremento de costo de produción, é totalmente desorbitada. Levamos máis dunha semana con piquetes informativos diante das industrias de leite para constatar algo que xa viñamos anunciando, que está entrando masivamente leite a baixo precio nas industrias, fundamentalmente de Portugal e de Francia. Ese leite temos moitas dudas da súa trazabilidade e iso vamos demostrar hoxe aquí no inicio da campaña na distribución, donde nesta distribución se está vendendo leite moito por debaixo do precio. É imposible poñer estos precios que vamos a denunciar hoxe aquí entre 76 e 79 céntimos con leite producido aquí en Galicia. Os precios que temos a día de hoxe, solo con leite a 30 céntimos de Portugal se poden poñer estes precios aquí. Aquí vamos denunciar un doble feito. Primeiro, ese precio baixo e segundo, un engano claro hacia o consumidor. Aquí o consumidor se lle está ofrecendo unha marca galega, sin embargo, o leite xa non pon orixe en España, pon orixe en Unión Europea, porque é leite vido de Portugal a baixo precio. Eso que non vamos a permitir, e aquí botamos en falta as administracións. Este control non o tiñamos que facer nós, ten que facelo a administración. A conselleira se comprometiu o pasado sábado con nós a facer unha campaña de controis diante das industrias e aínda non a comenzou. Co cal vamos a exixir que o faga de forma inmediata e tamén na distribución, porque a distribución tamén queremos ser moi claros. Non vamos a permitir que volvamos a tempos atrás a utilizar a leite como produto reclamo. Hoxe vamos dar o primeiro paso e vamos a seguir denunciando diante de todas as distribucións que se atrevan a baixar o precio do leite. Vamos a ser moi contundentes porque nos vai a vida en elo. Co cal, que lles quede claro, tanto a industrias como a distribución como as administracións, que a partir de agora acabaron os compromisos, acabouse de decir que están do noso lado, cando o único que lles interesa é a súa conta de resultados, e vamos a ser moi contundentes.